Eu quero solicitarlle ao señor Rueda que desclasifique todos os documentos secretos de Altri, que abandone o oscurantismo e que aplique a transparencia no funcionamento da Administración pública, facendo públicos todos os documentos que lle estamos solicitando e que o Partido Popular quere manter pechados baixo 7 chaves no búnker de San Caetano. Porque a día de hoxe o que está facendo o Partido Popular é vulnerar dereitos fundamentais. Está vulnerando o dereito á información, está vulnerando a lei de transparencia e está vulnerando o funcionamento democrático deste Parlamento que nos permite aos deputados e as deputadas poder solicitar e acceder a toda a documentación sobre aqueles proxectos relevantes que impulse a Xunta de Galiza. Creo que a cidadanía deste país ten dereito a coñecer todos e cada un dos datos e todos e cada un dos informes que acompañan a un proxecto que está tendo un rexeitamento masivo no noso país como é esa macrocelulosa que o Partido Popular quere impoñer en Galiza.